Buenos días a todas y a todas. Queríamos iniciar a rolda de prensa anunciando as sustitucións e os cambios de responsabilidades no grupo a raíz primeiro da renuncia de Carlos e despois da renuncia tamén a acta de deputada de Teresa Taboas. Incorpórase ao grupo Carme da Silva Méndez, que se incorpora na sustitución de Teresa Taboas ás comisións segunda e séptima e á mesa da comisión séptima e tamén á comisión de seguridade vial, e modificase tamén os membros do bloque na deputación permanente. Pasaría a estar eu como titular en sustitución de Carlos Aymerich e Isabel Sánchez Montenegro en sustitución de Teresa Taboas. E pasolle xa a palabra a Ana Pontón. Ben, como vos acaba de dar conta agora Ana Luisa, vimos de ter unha xunta do grupo parlamentar do BNG onde facemos pois os axustes necesarios neste período de sesión, unha vez que se produciron pois cambios no grupo parlamentar, non? En todo caso, coa convicción e coa participación de todo o mundo e tendo claro que a nosa labor e a nosa función pois é a de facerlle oposición ás lesivas políticas do Partido Popular e intensificar a labor que ten que facer o grupo parlamentar nun contexto social tan complexo, tan difícil para moitas persoas e onde nos pois, seguimos acreditando que o BNG representa unha alternativa real ao actual estado de cousas. Nese sentido, tamén queríamos dar conta de outra serie de acordos do grupo e, en concreto, que vamos a centrar unha parte da nosa labor en intentar corrixir o rumbo dunhas políticas económicas e sociais claramente desastrosas que están demostrando o seu fracaso e que o único que están provocando no noso país é máis paro, é máis crise e ademais un incremento moi forte das desigualdades sociais. Vimos como este venres o Consello de Ministros do Partido Popular aprobou unha reforma laboral claramente lesiva e agresiva cos dereitos dos traballadores e das traballadoras, unha reforma laboral feita a medida dos intereses da grande patronal, aos intereses defendidos por Angela Merkel e por Sarkozy, pero que claramente lesiva para os dereitos dos traballadores e das traballadoras. Creemos, ademais, que este é unha reforma inútil, que o único que vai a traer pois é máis paro e unha baixada dos salarios, xustamente o contrario no que se necesitaría neste momento. Estamos tamén comprobando como en menos de 2 meses o Partido Popular xa vai desvelando cales foron as súas medidas en campaña electoral. Primeiro díxonos que non ia subir os impostos e a primeira decisión que adopta é pois precisamente subirlles os impostos ás clases medias e ás clases baixas do noso país, e comprobamos tamén como mentiu cando dixeron que non ian a facer unha reforma laboral que abaratara o despido, dado que o que se aprobou no Consello de Ministros é precisamente un abaratamento do despido, darlle máis facilidade para poder despedir a traballadores e traballadoras neste momento. Creemos, ademais, desde o Bloque Nacionalista Galego, que esta reforma vai a ter consecuencias desastrosas para Galiza. Desde que goberna o señor Núñez Feijó, vimos como se incrementan dunha maneira alarmante as cifras de paro. De feito, destruímos emprego a un ritmo moi superior que o que se destrúe no conxunto do Estado, concretamente ao doble. Sabemos que Galiza xa partía dun mercado laboral moi precarizado, tiñamos os salarios máis baixos e con esta reforma que pon sobre a mesa o Partido Popular, o único que se vai a facer é agravar esta situación, fomentar cada vez máis a emigración xuvenil e poñer nunha situación límite a milleiros de persoas no noso país. Desde o Bloque Nacionalista Galego imos a centrar os nosos esforzos en facerlle frente a esta reforma laboral e tamén en reclamar un cambio de rumbo nas políticas económicas e nas políticas sociais. Un cambio de rumbo na política económica que no caso de Galiza é claramente urxente. Comprobamos como a estrategia de industrialización ou de creación de emprego no noso país ten fracasado estrepitosamente. Vimos os últimos datos de paro, como temos un récord histórico de parados e paradas no noso país, e comprobamos tamén como no ano 2011
2011 o índice de produción industrial está en caída libre no noso país. Concretamente, mentres no Estado baixa un 1,4%, o descenso que se produce en Galiza é do 7%, é dicir, que baixa case 5 veces máis, que baixa 5 veces máis que a caída media do conxunto do Estado. E frente a isto, temos unha Xunta esgotada, sen proxectos, e unha Consellería de Industria que, segundo os últimos datos que se trasladaron a este Parlamento de execución orzamentaria, é a que ten o nivel de execución orzamentaria máis baixa de todas as consellerías da Xunta de Galiza. Nos cremos que estes datos son suficientes como para que calquer goberno tibera ben modificar o que está facendo. Nos, por desgracia, non vemos esa actitude por parte da Xunta de Galiza, máis ben o que vemos é un Núñez Feijóo que frivoliza coa situación coa que viven os galegos e as galegas e é incapaz de articular ningún tipo de medida a prol dos intereses de Galiza, e desde logo, pois nesa dirección vais a topar coa oposición do Bloque Nacionalista Galego. Queríamos resaltar que no próximo pleno, na sesión de mañá, pois o BNG vai a reclamar un cambio de rumbo nesta dirección e concretamente que se atenda a un dos segmentos que máis está padecendo o desemprego no noso país, como é a mocidade. Parécenos alarmante que exista unha taxa de paro como hai unha taxa de paro xuvenil tan elevada como a que hai na actualidade, que estemos vendo como cada vez máis xente nova só ten como saída a emigración e que o Goberno de Galiza non faga nada. Nos reclamamos a posta en marcha dun plan de emprego xuvenil e de medidas que frenen que a mocidade do noso país teña que marchar para buscar oportunidades, as oportunidades que aquí non se lle queren dar. Veremos cal é a resposta do Partido Popular, que supoñemos que vai a ser máis unha vez máis triunfalista, obviando cal é a realidade, a cruel realidade que ten moita xente neste país.